Este curso fixemos en común unha réplica dun cadro do pintor galego Leandro Lamas, titulado A Escola dos Sentimentos. Cada curso aportará unha peza destes escribacabezas e transmitirános os seus... Sergio, máis alto e a modo. Cada curso aportará unha peza destes escribacabezas e transmitirános os seus sentimentos de paz. Comezamos con educación infantil. A ver... Nada polo ombro. Ahora nos vas a decir unha cosa. Espera, non vas a hacer nada. Nerea, mira para mí. Nerea. Carlos, mira para mí. Traeré aquí directamente. Traeré aquí. En vez de con agua. Ahora ya os puse a ver. Ahora está. Antes de todo. Ay, no, espera. Encarna, ahora cuando... Ahora. Marquei un globo dourado. Para atrás. Siguientes. Tengo un preto do mar. Siguientes. Alto, ¿eh? Mira un globo de mar. Siguientes. Más alto. Botei o globo a voar. Siguientes. Antía, alto, ¿eh? A ver. Que voy muy alto, repetía sin cesar. Siguiente. Unha nube de escombros levou o globo a outro lugar. Siguientes. A noce ires con meu globo, bombas de un bombar. Chegou a desierto donde a fame ten fogar. Todos. Desexaron o meu globo e repartiron o meu pan. Para adelante. Para aquí. Para aquí.
bien. Vamos a dar una Se todos nos unimos, se todos nos xuntamos, a paz va a brillar como o sol no mar. Fora a guerra, viva a paz, xuntos crearemos un mundo con amistade. Axuda aos enfermos que están nas camillas, axuda aos meniños que están enfermiños. Nestes tempos de desgracia e destrucción, o máis importante é actuar co corazón. Nestes tempos de guerras e atentados, e debes de axudar aos que están ao teu lado. Poma pomiña, ben bonitinha, que eres como unha frudiña e que eres ben limpiña, como unha rosiña. Papa Pombiña, axúdanos a familia, trai a paz en ti e tamén aquí. A paz no mundo está, ti ben a verás, ven xunta a paz que ben te sentirás. Pombiña, Pombiña, hoxe voarás con unha ramiña de oliva no teu peteíno. Envía a paz ao mundo, moi contentos seremos e moi felices quedaremos. A paz chegou a ti e tamén aquí. A Pombiña que a paz envía coa alegría, con bondade e felicidade chegou a cidade. A paz é fermosa, a paz é como unha rosa. Pombiña da paz, iluminar a cidade con un bonito arcoíris. E así, todos contentos, sigamos no mundo inteiro. Paz, protege os de ti, con alimento para vivir. Paz, axudas aos de ti, para que o terremoto non volva por ali. Os de ti non teñen auga nin comida, pero cando veia a bomba da paz, darásles auga e comida. Paz, protexe os de Haití, paz, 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 e tamén protexen a mí, paz, paz, paz. Axuda aos de Haití, que a paz reinará por ali.